Fai uns días ensiñábavos como plantar xudías xa debaixo das xudías de matabais antes de que morran para ter as outras a nascendo. E agora vou vos ensiñar como van e como se quitan agora as vellas. Entón, non podemos arrancala porque senón arrancaríamos tamén as que xa temos plantadas. Entón, o que vamos a facer é picala. Aí está. E as que plantín outro día, aquí están, mirade. 1, 2 e 3. Pero se levan o traballiño feito, e agora o que fago é amarralas aquí, e así dentro de nada xa temos outra vez xudías. E por que vos digo que hai que cortar a vella en vez de arrancala? Porque a xudía nova está nascendo xusto pois entre as raíces da vella. E se arrancamos a vella, pois tamén posiblemente arranquemos a que plantamos hai uns días, que a noviña ten as raíces moi delicadas. Por iso córtase e non se lle fai nada máis, non se lle quita a raíz da vella, quedalle aí. As xudías todas de mata baixa teñen como un ciclo productivo bastante máis corto que as de mata alta. E así, desta maneira, conseguimos que alá en noviembre, se non fai heladas na vosa zona, que aínda teñamos xudías para recoletar. E alargamos a productividade da nosa horta uns meses máis. Estas son as vellas e así quedan as novas. Lolo, xa que estás que manqueira, rega aí as novas. Eu xa sei. A ver, miña filla, a ver. Home. Xa están as novas, manda cá, né? Ves, en un mes máis até xudías. Sí. Ala.